Un total de 768.000 euros. Esta será a cantidade que a Xunta investirá este ano nos concellos do Barbanza e Muresnoia, con cargo ao Fondo de Compensación Ambiental e aos fondos propios da Orde de Infraestructuras. Entre as actuacións máis importantes destacan a mellora da tubaxe de aducción existente entre a captación de Valiantes e a ETAP en Portodosón, cun investimento de máis de 81.000 euros. Na Pobra, ao redor de 65.000 euros irán destinados á construción dun centro de recollida de animais e á contratación dun técnico de medio ambiente. En Muros, realizarase un proxecto de obra de mellora da eficiencia enerxética na Avenida Castelao, cun presuposto de case 57.000 euros. Estas subvencións correspóndenlle aos concellos que teñen no seu territorio municipal algún parque eólico, unhas axudas orientadas á conservación da biodiversidade e ao uso sostible das enerxías renovables.